Que tal? Boa tarde, señoras e señores. Son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como todas as tardes estamos no A Voltas co Prato. Por favor, seguídenos nas redes sociais que temos ali penduradas todas as recetas. Ademais, son maravillosas. @ Voltas co Prato. Aí temos todas as receitas. De feito, estamos subindo da pizza de onte. Está recén subida, así que, por favor, seguídenos. Unha pizza que fixo unha persoa maravillosa que ven acompañada doutro. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso sobre eles. Cal é a persona maravillosa? Quen fixo pizza? Quen fixo a fugaceta? Ah, Begoña. Por aí, xa está. É que eu en a mitad Pois frase. eu dixen unha pizza, unha fugaceta que Eu fixo creo unha... que fixaste un trabalenguas. No, Sí. No, trabouse, que trabouse. no, dixen unha fugaceta que fixo unha persoa maravillosa que ven acompañada doutra. É un trabalenguas. Calquer día vas chegar e vas me dar ¡pam! No, Unha lavazada. No, Vale, no. ás veces merezo. vache pagar os señores que me defende. É verdad, o señor que te defende nas redes sociais. Bueno, como estás? Moi ben. Ben? Sí? Sí. Temos un convidado que é, de verdad, un artista. É un artista en toda regra porque ven de Santa Comba, que, como sabedes, é terra de vacas e cubatas. É así? Ou non é así? A ver que nos trae... E a que se dedica? Non sei, a ver que nos di. A ver que nos trae Juan de Almozara en Santa Comba. Hola, son Juan de Santa Comba, teño polos, despois teño pavos reales, teño unhas ocas que mordan a xente de fora como se fora un can. Despois teño quicos, uns con pelo, outros sin pelo. Que aso eu moitas veces, aso como se botolle aquel aceite, botolle viño blanco, botolle tomate, botolle tal, unhas salsas que hai. Se eu quero facer de sal, pois meto na bandesa, cubro todo de sal, ben cobertiño, meto unha cebola no cubo para que lle sal para dentro, e depois, cando está con un martelo, un cuchillo, se abro o sal ao medio, e queda o sal cristalina, non se desfai o sal. A ver, cociñeiros, que receta me vades a dar a min para cociñar os meus polos? Un saludo a todos que me están vendo, que me ven moito na televisión. Un aplauso para Juan. Hoxe temos polo tolo, como estades vendo aí detrás, temos polo tolo hoxe no Voltas co Prato, dicía Juan de Almozara que bueno, que quere mandanga, Sí, quere sí. tralla. No, cuidado con él, Quere Cuidado con tralla, sí. E atención porque traemos tralla por todo o alto, Begoña. Pois eu vou facer un encofrado de barro e meter o polo dentro. Que se parece? Xa me estou remangando. Escoita, para. Tes aí barro? Teño barro que se pode comprar en cualquier lado, nunha librería... Podes ir a unha librería por barro. Ou podes para ir por cociñar. barro tamén ao monte, tamén hai barro. Tamén, podes ir por barro. Neste caso é comercial, é da librería. Vale. Atención, un segundo de atención, porque Begoña Vázquez vai envolver en barro un polo facendo gala das súas aptitudes de plástica cando estudiaba Sí, no sí. cole. O que é unha taza? Non? Sí, no. Que é? Unha taza? Unha taza. E unha xarra? Aí está. Perfecto. Despois do programa fago dúas das. asas. Escoita, xa que andas co barro, fainos algunha cunca do A Voltas co Prato. Sí, sin problema. No. Nada, eso saco rapidísimo. Sí. Bueno, atención, Begoña. Polo encofrado, Xulio Mato. Pois eu vou facer un polo colgado. Bueno, varias pezas de polo colgadas. Para. Atención, porque isto sí que é unha volta máis. Do creador do polo sentado. Chega o polo colgado. Pero que vas facer co polo? Vou coller estes zanquiños e vou colgar. E vou xa vas a ver. Vas facer... Unha maravilla. Bueno. Oxe, Home, que fago para competir con cofrado? reventamos a banca hoxe no Voltas co Prato. Imos facer polo encofrado e polo colgado. Polo tanto, facemos polo no Voltas co Prato. A ver que sai de aquí. Marchamos con Begoña Vázquez. Veña, imos aló. Vamos allá. Aí vai. Temos Bueno, barro, o primeiro Non é que broma. Mira, o primeiro que vamos a empezar Vale. é ter un polo. Vale, e despois de ter o polo... Despois de ter o polo, mira, Vale. Moi buena. ten boa pinta, non? Está ben limpiño por dentro, tal. Sí, así a xente non ve. Está ben limpo. Así sí, está ben limpo. Sí. Sí. Certifico que Certificas. está limpo. Begoña. Importante. Vamos a picar un pouquiño un limón. Hai moito tempo que non abrimos o consultorio de Begoña. Fai tempo que sí, porque xa non a semana pasada non vin. Claro. Entón, Hai que volver. Entón, picas un limón. pico un limón e vámoslo a meter rellenar dentro. Aí vai.
Ben lavado o limón, Échate un limón ao picadiño, polo. voulle meter un limón enteiro. Así. Porque isto é unha cocción moi larga, é moi antigua. Sí. Sí. Cantos anos ten? Moitos anos, tú non nos recordas, casi ni eu creo que nin teus abuelos. En serio? É tan En serio, antigua a sí, receta? é unha receita moi antigua. Estas molan porque agora son modernas. Porque o vello sempre se volve novo, Claro. non? Vale, Entonces, vamos a empezar. Mira, O adubo. adubo, un pouquiño de pemento doce, moído. Ajá. Así que eu neste caso non lle vou botar picante. Vale. Podemos engadir picante se quixéramos. Entendemos que isto non vai con cantidades, non vai ao oito. Eu, a ver, aquí os adobos van ao que lle gusta a xente. Vale. Vale. Neste caso, eu botelle pemento, Sí. moído, xenxibre, Vale. que era unha especie moi usada antes, unha raíz. E vamos usar tamén cúrcuma. Oh, que rico. Sí, e ten moitas vitaminas. Vale. Volvemos a abrir Abriu o o consultorio de consultorio. Begoña Vázquez. Sí. Vamos a engadirlle sal. Oiches, se alguén ten unha dúbida, Sí, pode chamar. claro, de como se Sí. encofra un polo, por favor, que nos chame de calcar cousa. 483-419. Bueno, como se encofra un polo ou calquera cousa. Xa Calquera sabedes que cousa. temos Non hai o problema. consultorio de Begoña Vázquez. Sí, se non o sei, pregunto. Hai que buscar un nome ao consultorio, hai que buscar un nome. Ela pode respondervos o que queirades. Consultorio de a xente Begoña da Vázquez, casa. que nome? No, pero ten que ter un nome, Algo relacionado con Ríos. E repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 de outra no voltas co prato da televisión que resulta que agora encoframos e colgamos polos. Mira, vamos así. allá. Que lle botaches máis, que non te vi? Botelle un poquinho de aceite. E non lle botei máis nada, Vale. E agora voulle botar un chisquiño de zume de limón, porque bueno, as aves quedalle moi ben os cítricos. Vale. Home, meticheslle un limón dentro. Claro, pois por eso xa che digo que lle queda ben. Vale, vale. E mar E limón. agora, mar limón. E aquí lle o toque especial. Atención! Aunque hacemos polo ou fagamos en cualquier maneira, o whisky quédalle de maravilla. E se o di Begoña, non é coña. Un aplauso para esta muller. Un aplauso. Un aplauso para esta muller. Aí vai. Mira, Vale, xa sei como vai ser entón. Non é coña, dicho Begoña. Xa está, É o sí. consultorio, vale? Non é, Perfecto. hoxe non é coña, dicho Begoña. Vale, xa está, Perfecto. xa lle temos nome. as primeiras preguntas xa respondemos agora. Vale. Mira, A ti te están poñendo unhas luvas, non claro, sei para qué. Neste caso vou engadir tamén un pouquiño de azúcar moreno. Vale, vai facer que caramelice. Pero que vas, fregalo polo. Vou fregar o polo ahora mesmo, por eso puxen uns guantes. Isto está, Mira. está sendo surrealista isto. Vamos a atalo. Vale. É moi fácil atar un polo, mira. Aí, atámolo. Espera. Pasámolo por aquí. Vale, espera. Aí. Claro. Soltámolo. Claro, E continuo xa porque temos isto... o polo atado. Pa que? Pa que cando lle poñamos o barro... Hai que pasalo polos zancos e polas as, non? Exactamente. Vale. Moi sinxelo, É unha manualidade rápida. Perfecto. Deixo un lazo feito para que quede bonito. Vai na llama, Claro, porque teño prisa. Vai rapidísimo. A ver, frega. E agora, ves, o que vamos facer é darlle por todos os lados ben refregadiño. Está tratando con cariño o polo. Así. As cousas hai que facelas con cariño. A cociña hai que facela con cariño, con tempo. Sí, por eso temos un programa de media hora, nada máis. Temos tempo, sobre o noso tempo aquí, non? Temos que pedir aí 10 minutos Sobre o máis. noso tempo. Bueno, pois despois de abrir o consultorio de Non é coña, dicho Begoña, marchamos con Xulio Mato. Ti dalle aí as frejas, sabes? Sí. Dalle as... Oh, frango asado! Eu só quero frango asado. Que más ti? Frango asado e colgado. Vale. Bueno, gustoume o consultorio ese, Verdad? Sí. Estuvo chulo, Sí. Cuidado. Sí. Mira, eu aquí A ver. estou xa empezando co adubo do meu polo, vale? Vale, pero aquí xa vexo que tes Aquí teño material. unhas verduriñas, mira, Claro. unha cenoria, un trociño de pimento vermello e unha cebola. Vale, Están aí. simplemente facendo. Simplemente salteándose un pouquiño porque despois vamos a facer unha pizza. Como? Xa verás. Hai que quedarse para velo. Vas colgar un polo e despois vas facer unha pizza. Sí, pero xa verás como. Vouche explicar ahora como, mira. Vale. Aquí teño aceite de oliva, os zancos do polo salpimentados Sí. e con un pouquiño de cebola en pó e un pouquiño de pimento doce moído, vale? Entón facemos así un adobiño. Vale. 6 zancos, 6 zancos. 6 zancos que nos vai dar, pois que depende do que comamos, vale? Bueno, home. En principio igual, pois para 3 ou 4 dan. No, bueno, 4 no, 3. Bueno. 2 zancos ben os comes. Poquites. Entonces, atención na casa. Vale. Vámonos a colgar. Atención a casa que imos colgar. Ímolo colgar. Atención. Vale?
Este é a reixilla do forno, vale? Entón vamos metendo. Que conseguimos así? Que lle dé ao aire. Vamos poñer o forno con aire, 200 graus. E vamos a facer que lle dé o aire por todos os lados. Entón vai quedar doradiño exactamente igual por todo. Vale? Vamos a ver. Entón, mira, cañón. Levanta, por favor. O polo colgado. Un aplauso para este home, un aplauso para este home. Sin xelo. Un aplauso para este home. Isto é a cocción perfecta. A cocción definitiva dos zancos de polo. Moi macho, vale. Entón, vai ir pingando nesta bandexa. Nesta bandexa sí. vamos recoller a graxa Sí. e vamos a utilizar despois. Move aquilo, por favor. Por favor. Este é o plan perfecto. Home, cun pouco máis de brío. Retiro, que se che vai queimar. E despois dis que fun eu. Bueno, entón con isto temos que ir ao forno, cañotas. 200 graus, 35 minutos. Sí, pero, escoita, isto ten que ver o convidado, non podes Vale, pues metelo entón, mira, vou quitar os guantes. sin que veña o convidado. Veña, saca as lúas e imos chamar a Juan de Santa Comba. Un aplauso para él. Xa ven aplaudindo. Ven por aquí, Juan. Arrímate para adiante, por favor. Bueno, como estás? Boa tarde, Juan. Boas tardes. Como estás? Estou ben, estou bastante ben, non? Pois atención, porque eu creo que isto non biche no vídeo. Mira o meu polo colgado. Píntalo. Sí. Dios meu tal. Píntalo. Pois xa biche máis que a min, porque eu hasta hoxe non pugo É vir. aquel tamén. É aquel tamén, Pero aquel eu fago con sal. pero non con barro. Non comparo non. Comparo non. Con Vale, sal, vale. Temos que axudar a Xulia a metelo no Isto vamos a forno, meter non? no forno. A ver, nai, Juan. Abre aí o forno, abre aí detrás, aí detrás. sí. Lindo está o forno. Vale, poñemos a A ver. bandexa Ahora no pé, móvete vale? para aquí para que Mira, vexan ben na casa. no pé, Aí está. E colgamos así para arriba. É colgado, eu puño arriba, para así colgado Aí nunca. está. A ver, que se vexa ben, para. Vese? Fixade, pois, Sí? Eu estou Está aprendendo. precioso. Chachán! Pecha aí. E ahora eso, uns 35 minutos, porque non son moi grandes, Estou aprendendo. a 200 graus, vale? Vale. Acabo de quedar impresionado, eh? Pois agora xa podes ir con Impresionado, Begoña para Juan. seguir impresionándote. Que queres? Que se cho di Begoña non é coña. Vamos con Begoña, Juan, vente. Vamos con Vente, por Begoña. favor, vente. Vamos con Begoña. Están tan graciosísimos os dous, rímate aquí, tan moi graciosos. Boas, benvido. Boas, Aquí ando, igualmente. facendo barro. Sabes que está facendo barro? Sí. É A que ver. dánseme ben as manualidades. É o barro despois non se meterá no polo. Eso con barro sí que nunca vi. Ah, pero antes dixeche que sí. Con barro. Con sal. Con sal. Con barro non. Eu barro con sal. Meto unha fuente con sal, cubro todo de sal. Pois, claro. Un kilo de sal, ben coberta, despois cando está, con palillo, mira se está, darlle con unha cousa por riba, con cuchillo ao revés, escacha o sal, pero, o Juan, sal queda cristalino. Pero con barro nunca o biches. Con barro nunca vi. Bueno, pois vai explicar, Begoña, como vai con barro. A Ese eu ver, quero que me Xa Aí teño está. aquí, xa teño case preparadas as miñas pezas de Quero barro. aprender, quero a ver que Mira. fai. Para non manchar nin os mesados nin nada, o que fago é estirar entre dous papéis. Sí, Vale. de forno, non? Teño, Como se fora- sí, teño dúas Sí, sí. placas, unha que lle vou preparar por a parte de abaixo e outra que lle vou poñer por a parte de arriba. Sí, señor. Teño aquí o polo, o que vou facer agora co polo é cubrilo con papel de forno para que non Que non se manche o polo. que non se manche o polo co barro, claro. O que queremos conseguir con isto é que o polo se cociña no seu propio xugo Ajá. e así quede moi blandiño, así, e moitas horas. Isto leva por lo menos 4 horas e media. De cocción. Home, por aí. É Sí, moi sí. barata a receita, Baratísima. Moi O barato. precio de luz é baratísima. Sí, o precio del Esta é lugar. para cociña de leña, xa sei que tú non tes, pero eu No, che vale, Sí, nós somos así. Vale. Vamos, mentre Begoña se vai preparando, vamos preguntar a Juan cal das dúas receitas crees ti que te pode sorprender máis. Polo colgado ou polo encofrado? Non sei se non sería polo colgado. Polo colgado. Sí, Sí. sí. É a súa elección. Primeira E nós non podemos decirlle nada na súa contra. Vamos Na Dime. prova non sabe. Bueno, claro, na prova despois se veremos. Vamos a pedir a Juan que se sente na zona de sufridores, despois chamamos, te vale? Moi bien. Por aí detrás, veña. Vale, que teñades Un suerte. aplauso para Juan de Que Santa teña- Comba, que que está con teñades nosotros na suerte. Voltas Gracias, comprando a Juan. televisión de Galicia. Veña. Ai, señoras e señores, encántanos o polo, Poucos ingredientes nos dan tantos momentos de gloria na cociña. Sempre hai unha receita perfecta para cada ocasión. Eso é así. Tanto ten que falemos de zancos, alas ou peitugas, sexa a peza que sexa, o polo cumpre coa regla dos 3 Bs. Bo, bonito e barato. Sobre todo, se o mercamos inteiro. Os libros de cociña e, por suposto, a internet ofrecen receitas para todos os gustos, desde guisos e asados tradicionais, coas súas salsiñas e guarnicións, ata verdadeiras tolerías como as que preparamos hoxe, para facer as delicias dos máis aventureiros. Deixade que vos invada o noso fantástico espírito e probade as nosas elaboracións. Son para tolerar de sabor, xa o sabedes. E xa nos contaredes, como sempre estaremos en
@voltascoprato. E creo que Xulio dixo algo dunha pizza antes. Dixo algo dunha pizza, Xulio, Sí, sí. Pois mira, aquí Mira. teño a miña masa da pizza. A masa non a fixeches ti. É unha masa comprada, Vale. As verduriñas que salteamos e un poquinho de queixo que metemos por aí, o queixo que máis nos guste. Queixo de onde? Queixo galego, por supuesto, pero que máis nos guste, vale? A semana que ven festa do queixo en Arzú, Sí? Gracias pola invitación. Non dixen nada, vale. Dome por invitado. Date E ahora por- ao forno, vale? Vale. Xa leva uns 20 minutos o polo, entón ahora pasamos isto para aí. Entón, importante para a xente da casa, metémolo polo, agardamos 20 minutos. 20 minutos e despois vai a pizza que en uns 10 minutos temos a lista. Perfecto, Vale? imos ao forno, Ven, veña. Vamos alá. Mira como vai ese polo, mira ese polo como está, Galicia, mira como está ese polo. Mira como vai, vamos a meter A ver. máis por baixo. A ver, a ver, a ver. Está. Entón, Hola. ahora esa grasiña vai nos impregnar a nosa pizza. Que lle pasou este Guau, hombre? Por dos chachán nun día, No, no, escoite. Que lle pasou este hombre? De repente sabe cociñar, Aprendeu, de repente. Hai que repartir cartos, cañotas. Sí, é certo, é certo. Vamos repartir cartiños. Como se chama a receita de Don Xulio Mato? Polo colgado. Non ten complicación ninguna. Home, non. Un día fixe un polo sentado, hoxe fai un Polo colgado. polo colgado. 664-483419, chamade 50 euros en xogo. Que queres? Explicarche. Dime. Encontrar sin xogo, chamade. Chamade. Mira, esta é parte da grasiña que foi soltando o polo. Poñémosla nunha tixola. E agora vou saltear uns tomatiños, Coa grasiña. uns aromáticos para rematar a noso tinglado. Pois vai dando que eu vou con Begoña. Moi ben. Imos con Begoña Vázquez. A ver. Atención, Hola. Polo encofrado aquí, Sí. Mira, envolvino en papel de forno. Non o vire. Xa está Estaba listo. alucinando. Teño aí que as patatas que as vou meter xa no forno, vale? Queda moi chulo, As patatas teñen o mesmo adubo que Sí. ten o polo. Sí. E xa as vas meter as Home, claro, patatas. sí, porque senón non Vale, se as me patatas fan. canto tempo teñen que estar? Pois están cocidas, neste caso, Vale. con pel, entonces solamente con 10 minutiños chéganos. Vale, están coa tona, entón agardamos 10 minutiños Sí. no forno a que se fagan. E E listo. atención, fixadevos nisto que estades vendo na casa. É un polo Un polo con barro. que vai estar tapado de barro. Mira, vamos a dar xa. Te acordaste de película? Madre mía. Madre Que- mía, mira que- que sodes, Queres que che axude a encofrar o polo? No, non fai falta. Pero se queres, encofra o polo, Begoña. Que va? Sí. Cofra os dentes, Miguel. A ver, que a comida que está rica e romántica. Esta coxerio que ten. Dios, que pasada, Mira, ahora voy a botar. Estou flipando con isto. Mira, este polo queda moi ben, porque non ten nada que ver cunha cocción noutro tipo de sistema. Que Buah. fai? Guárdanos o xugo perfectamente do polo, vale? E o que fai é unha cocción moi lentiña, xa Sí. esta carne cando se dermiga así. Como a mechada, non? Así cando se desfai, Exacto, non? pois ten que quedar igual. Pero isto é hermético ou non? A ver, hermético. Hai que facer dous buratos que hai que facer unha chimenea. Senón sería completamente un olla express. Vale. Vale, entón, que vamos a facer? Chimenea. Mira, voulle marcar así os zanquiños. O sea, isto que fai basicamente é concentrar o sabor, non os aromas. Exactamente, todo. O que decías ti, cocerse no seu propio xugo. Exacto. Bueno, Entón, agora vamos a facer así dous ollos, que son as chimeneas, vale? home, así. Dous Visto así, olliños, voulle clavar así un poquinho o coitelo. visto así, fácil é. Ahora, moi estético. É moi fácil. Moi estético, quer dicir, non farías unha escultura desto. A ver, pero que me estás É bonito. contando, hombre? É É precioso. moi bonito. Sí. Ahora, Ves? E agora a miña taza. E agora, E agora o forno. agora o forno. Non teño máis barro para facerlle un adorno, depois vai salir cun adorno. Pois claro, son 5 Pola- horas. pola magia Necesito moita televisiva, magia. claro. E na magia sale con Claro. un adorno aí precioso. Imos perfecto. facer tanta maxia no Voltas co Prato que Que vai hoxe sair cun sale adorno. cun adorno, Cun sí. adorno. Por veña, cando queiras. Mira, hai que prequentar o forno a 200 grados. Vale. Vale, cando temos xa quente o forno a 200 grados, metemos o noso polo e deixámolo 20 minutos. E despois dos 20 minutos, baixámolo a 150 grados. Vale, importante. Prequentamos 200 graus, cando este quente, metémolo polo 20 minutos e despois de Sí. 20 minutos baixámolo. Baixámolo e vai nos tardar sobre unhas a 150 grados, unhas 4 horas. 4 horas. Sí, deste tamaño que pesa 1,8 kg máis ou menos, vale? 4 horas, É mellor facelo nunha cociña de ferro. Ou Home. se coces pan, Si coces pan non tes problema. Ai, si tes un forno de pedra, sabes? hombre, Eso son unha será maravilla. Maravilla. Aí vai. 4 horas, adiós. Acabamos de meter un polo aí 4 horas, 4 horas. Vou repartir cartís, pero teño que repartirlos con o Xulio Mato. Así que imos a ver que nos conta el. Don Xulio,
Hola, Queres saudar a xente da casa? por supuesto. A ver, di aí, hola, boas tardes. Hola, boas tardes. Consuelo da Coruña, ¿verdad? Gracias. Clavacho. A primeira. Claváchelo. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Como estás, Consuelo? Pois moi ben, moi ben. Sabes o que vos tamén vexo vos todos os días. Moitas gracias. moitas gracias, Consuelo. A verdade é que non nos podemos queixar, sobre todo cas receitas que temos hoxe, Ai, estupendas, estupendas. A de Begoña é unha novedade para min. Ah, pero, Bueno, espera, de Xulia algunha vez viras o polo colgado? Ah, pois a verdade que non. A verdade que non, colgado nunca. Vale, vale. Claro, Pero que de Begoña, co barro, sorpréndeme moito. Graciñas. Impón, verdad, velo así, dis, tipo, como pode cociñar barro esta muller? Pois sí. Verdad, verdad. Sí. Quedan moi Pois ben sí. as cebolas tamén. Quedan moi ben as cebolas tamén encofradas. Encofradas tamén. Sí. Por 50 euros, querida. Como se chama a receita que fai Don Xulio Mato? A receta. Sí. Polo colgado. Moi ben, vale, xa está. Xa está, xa está. Moi ben, Vale. Consuelo, da Coruña, 50 euriños que van para ti, vale? Vale, moitas gracias. Nada, a ti, Moitas nada. felicidades por o programa, que é precioso. Moitas gracias, un bico enorme. Apréndese moito. Chao, hasta logo, Apréndese gracias. moito. Sí, Gracias, sí. de verdade. Adiós, Gracias. adiós. Chao, Adiós. Consuelo. Bueno, andaba aquí salteando Xulio Mato Sí. coa grasiña que lle caeu do Coa polo, grasiña non? que me caeu. Moi E ben. agora teño que sacar o polo, porque ten un segundo paso aí. Xa tiña a táboa valo limpa e pasar por aí preparada. tamén. Sí. Hai que Vou sacar. sacar, vale? Mentre se nos acaba de facer a masa, Saca. vamos a sacar o noso... Mirade, Veña, mirade terceiro como está o chachán. polo. O terceiro tachán do día Mira que para Xulio bonito, Mato. eh? Outro tachán. Chachán. Bueno, Entón, mira, ahora, para sacarlo de aquí, moi sinxelo, para non queimarnos, cogemos unha espátula e vamos abrindo. hola. Bueno, ten trucos para todo este home, É moi sinxelo, moi rico, pero mira que aspecto ten asado. Espera, vámonos mover aí. Ten trucos para todo este home. Sobre todo, sabes para qué? Para non queimar. Isto queda moi rico para Sí, cocinalo. ten e que ahora, quedar. vamos allá. Ten que quedar riquísimo, Moi rico, moi crocante. E agora, por se puxen as luvas, esta carniña, para que vexas que ben asou, ves, queda... Sae claro, ao estar feita no Está forno. cociñadiño. Isto é o que vamos botar ahora encima desa pizza, este Bueno. poliño asado, que é unha maravilla. Vas botar isto en riba de pizza. Ah, está super pizza. Isto non é unha pizza, isto é un homenaje A aos pizza. asados. A pizza. Sí, este... Con artigo. A pizza. Sí. Entón, Bueno. ahora cando veñas de público, xa echo boto encima. Que queres, que vai co público? Cando queiras. Isto, que temos un can. O can, que non. Tirámoslo. Os osos po can. Eso é así. Imos falar co público da Voltas co Prato. Veña, imos falar co Juan. Arrancamos, polo. Veña. Oi va, un aplausiño aí, que estamos de festa. Aí está. Juan, que tal? Vexo ben. Como ves a situación? Ben. Sí. Iso, me chama a vida isto, pero moi ben. Ti, claro, ti tes, chevarme por aí máis coitei no vídeo que tes de todo. Tes quicos, tes pitas, tes Se ves aquilo, pavos reales. Se ves aquilo é un manantial de animales. Agora se vou perdendo, pero... É o Edén, non? Dos animais. É que temos unha finca grande, Sí, e dou para meter aquelos... Ben chun e justa, che ven outra justa, che ven claro. un regalo che Tes patos tamén. Patos, tiña, e ocas deses, as ocas son moi malas, agora xa me botei delas. As ocas estas que ven na boca. Ten xenio. Ten serio, mas mordenche, cuidado. que Oiches, Tens máis medo co can, Basta. Mira, pois está, xusto, falando de can, está me soando o forno de Begoña. Teño que marchar. Pois marcha a ver como está iso. Vou no probar, A ver como está iso. Chamamos en 2 minutos, vale? a ver como está. A ver como está. Un aplauso para Juan, que ven de Santa Comba. Ábralo. Begoña, está o forno chamando por ti, Veña. non penses ti que... A ver, vamos a abrir ese forniño. Vamos allá. Atención que vais a ir cun detalle. Cun detalle... Despois de 4 horas, bueno, Ahí está. bueno. Mira, qué bonito, eh. Este tachán creo que é máis importante que os tacháns de Xulio. É unha, mira, fixenche unha cadena. Aí xa está. Vale. Guau. Vámonos cachar. A ver, para. Isto témolo que ver. Vámonos cachar. Begoña, un pouco violenta, como lle gusta a Elena cociñar veces, non? No, non son moi violenta, eh? Bueno, Podría ser máis. A ver, abre aí. Bueno, ven. Mira. Venga. Aí Hola. vai. Ala, Agora temos masa aí de que o maravilla, polo. claro. Vamos a retirar ben. Mira cá recendo. A ver. Mira, que ben, que ben cociñadiño queda. Bueno, mira, vou vos dicir Mira. unha cousa. Na casa non vos cheirará, pero aquí a recende que dá gusto, eh? Mira, ves? Mira toda a salsiña O por aí. xuguiño, todo o xuguiño que soltou. Ah, todo o xugo por aí abaixo. Hola. Mira, que boa pinta. Que rico. E o que vamos a facer é
coller un pouquiño dese xugo E bañalo. e bañalo Boa así. pinta, Bego? Ai, gracias. outro. Vamos a dar un aplauso a Begoña que fixe un polo dentro de barro, encofrado. Entonces, ahora vamos a soltar. Es como a recenda de limón. Sí, sí, ala. E Ese é o o de Xulio. xenxibre, por veña, arranca. É que son moitos fornos hoxe. Deixamos aí o polo encofrado de Begoña, mirade como está sacando. Don Xulio Mato. Que veño aquí Foi para que vexas aquí. na llama, Mira na que llama. pizza bonita, Hola. Mira, esa temos as verduriñas, un poquinho de queixo, super limpa, como ves, sin tomate frito ni nada, porque ahora o que ven aquí é o que marca a diferencia. Mira que boa pinta. É contundente, O polo colgado resulta que era para unha pizza, Fixadevos. Mira que espectáculo. Estou escoitando a unha seña no público dicir, mira pai. Mira Ves? pai, Esto, mira se pai. que temos un poquinho da grasiña que nos quedou, botamos ya que É non, que máis xa temos un platazo. a recende ben, Recente ben, verdad? Ule ben. Entón, mira, ahora vamos a cortar un Bueno, trociño. o título do programa, a verdade que é moi acertado porque é polo tolo. A verdad que foi un pouco tolemia polo pouco tempo, E pero hoxe mira. toleamos un pouco bastante co polo, Sí, Toleamos pero un pouco mola, bastante. mola, Señoras, señores, eu de verdad un aplauso para este home, para don Xulio Mato, porque que auténtico artista. A ver, Begoña, que temos que repartir cartiños ti máis eu, Moi ben. os dous xuntos. Imos alá. De que material é a cuberta que lle fai Begoña ao polo? De barro. De barro. B-A-R-R-O. Non é tan raro. No, No. bueno. De que é o material da cuberta ou do encofrado de Begoña? De barro. 664-483-419, chamade, temos 50 euros en xogo e vamos lle pedir a Juan, que está desexando comer, eu xa o sei, que se levante. Ai, Juan. Ai, Juan. Ven por aquí, Juan. Sí que mete envidia. Vea, eu quero dicirche, ponte aí onde está, Xulia, aí na esquiniña. Na esquininha, aí. Quero dicirche que sí que é certo que hai moitos días que teño envexa da xente que proba, pero hoxe... Hoxe é dos días... Mira, a cara de Juan... A cara de Juan. A cara de Juan é espectacular, mira. Sí, a cara de Juan é moi espectacular, é verdade. Cando queires, tens que probar porque lle temos que dar paso aos compañeros, sí que... Bueno, logo diste de aquí. Valle dando a pizza de Xulio Mato. Ese polo colgado, recordemos, Imos a Vigo repartir cartos. Divina, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy bien, matándome a risa con vos. Bueno, moitas gracias. Mañana se va a hacer la receta de Julio, ¿eh? Ai, vas facer a pizza? Sí, mañana se va a hacer la pizza. Bueno, parece maravilloso, porque a señora antes decía que ia facer de Begoña, Claro. o polo encofrado, e agora Divina vai facer de Xulio. Moi ben, moi ben. Pois Divina, por 50 euriños, de que material é a coberta o encofrado de Begoña Vázquez? De barro. Moi ben, 50 euros que van para Vigo, para Divina. Vale, gracias a Bueno, todos. Un beso para Nada, todos. un bico enorme para ti. Chao, chao, hasta loguiño. Gracias, Chao, chao. gracias. Bueno, espectacular, rapaces? Espectacular. Eu creo que Molou, son home de pedir moitos aplausos, pero este sí que é o que máis merecedes porque foi increíble o doxe. Un aplauso para eles, porque de verdade. É que non son case capaz a decir cal é o que sabe mellor. Claro, ese é o problema ahora. Juan de Santa Comba di que non sabe que dicir, pero chegou o momento de verdade, Juan, da Santa Terra, das vacas e dos cubatas. Imos alá, Juan de Santa Comba. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Pero para min, isto para min gustame mellor. Xulio Mato. Don Xulio Mato, aí está, vencedor do día de hoxe. Perdóname, que todo está moi, pero... Está pedindo perdón a Begoña porque dice que estaba un gordo espectacular. Que se vai facer? Bueno, é así, a vida é así. A vida é complicada e dura como o caneto de verdura. Señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis receitas mellores. Non o sei, pero están como estas mi madriña. Chao, ata mañá.